Xan Veiga. Ola, son Xan Veiga e hoxe quería unirme á iniciativa do Colexio de Oleiros para conseguir uns bateriños pos nenos de infantil. Aportando un conto que fala de Manolo. Manolo era un ganadero que tiña unha explotación impresionante. Ele mal o seu socio Luís. Pois ben, resulta que a Manolo encantáballe o que facía, encantáballe os animais, encantáballe o seu traballo, encantáballe tamén outras cosas, como comer ou bailar. Encantáballe bailar moitísimo, iba a clases de baile de salón ca súa muller. Pois ben, un ano resulta que tuveron a suerte de que os chamaron porque lles deran un premio a mellor explotación gandeira de Galicia. Ibanlles dar un premio nunha gala que iban facer no Hostal dos Reis Católicos, en Santiago. Claro, aí había que ir de postín, había que ir ben posto, non? Entonces foise comprar un traxe. Comprouse un traxe, xa con tempo, e que pasou? Que se puxo tan nervioso os días antes da gala que cando foi para ir para a festa esa, douse conta de que os pantalóns que lle caían, porque adelgazara de estar tan nervioso, de non comer. Entonces decideu, bueno, pues poñerlle un cinto. Que pasou? Que eses traxes non traen terebillas para cintos. Entonces, pois, comprou uns tirantes. Puxos os tirantes e ala marcharon para a gala. E cando chegou quedou flipado, porque se lle xuntaron as tres súas grandes paixóns. Iban lle dar un premio por a súa ganadería e aínda por riba era nunha gala cea baile. O sea, comer, bailar e vacas. Cuidado, Ali chegou e, bueno, se puxo a non dar máis. Probou canta comida lle trouxeron, porque ali había un montón de manjares aí, a isto que lle chaman de sírvete tú e come, no? E ala comeu de todo, cijalas, langostinos, comeu, eu que sei, había almejas, había secreto, había... El probou todo, quería probar todo. Entre que probou tanta cousa e os nervios, empezou a dar un apretón. Mira, arranca para o cuarto de baño, que chegou apurado de todo, e foi para baixar os pantalóns, e os pantalóns volvíanlle para arriba. Por que? Polos tirantes, non acostumbraba a ter tirantes, e el tiraba para baixo, e os tirantes tiraban para arriba. El tiraba para baixo, pero claro, tanta prisa levaba que ao final fixo un tirón tal cual, que se lle soltaron os tirantes de diante, pasáronselle por detrás da espalda, e meteronse dentro do bateriño. Alá se esplayou, e cando acabou subeu os pantalóns, a falta de costumbre non puxo os tirantes, e marchou correndo porque estaba empezando a tocar a orquesta. Agarrouse para da súa María, mira, empezou a bailar, puxeron un cha-cha-cha, e cada vez que daba unha volta marchaban os tirantes con todo o que levaba acoplado, e dándolle a todo o mundo, pa, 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 pa. Puxeron un merengue, igual, media volta, ras, un tango igual, ras. En isto que, claro, Luís douse conta do que estaba pasando e foi no avisar. Manolo, que? Oiches, que estás deixando a todos cagaos. E eu, pois espera que poñan os pasodobles. Bueno, espero que vos gustase, pero sobre todo espero que isto vaya de algo e conseguir eses bateriños tan importantes. Un biquiño moi grande e moita sorte. Da conducta de cada un depende o destino de todos. Alejandro Magno. Instalación de aseos nas aulas de infantil no CEIC Ramón María del Valle Inclán de Oleiros, xa.